Darlle unha segunda vida aos libros de texto. Ese é o obxectivo de Trocalibros, unha iniciativa do Concello de Pontevedra que pretende axudar as familias da cidade para que o inicio do curso non sexa tan complicado. A finalidade que temos é que aumentar a vida útil dos libros e poder tamén facer unha labor ecolóxica e social, xa que os libros de texto que cando remata un curso, pois a xente ás veces non sabe moi ben que facer con eles, esta plataforma que posibilita é que a xente oferte libros e demande outros. O intercambio de libros abrangue a todos os cursos, desde terceiro de primaria ata segundo de bacharelato. A iniciativa está aberta a todos os escolares da cidade de Pontevedra. Canta máis xente participe, pois mellor, porque haberá máis oferta de libros e intercambias os necesarios. É unha cousa totalmente gratuita, non pode haber ningún tipo de intercambio económico, é para nenos e nenas que estudien en centros escolares do municipio de Pontevedra, entre terceiro de primaria e segundo de bacharelato. E ademais de axudar economicamente as familias, o Trocalibros serve tamén para que os máis pequenos aprendan a importancia da colaboración e a solidaridade. O mes de setembro é un desembolso económico moi grande para os pais e as nais, entonces eu penso que todas esas iniciativas son necesarias. Ademais, tamén conciencian os nenos coa importancia de coidar os libros de texto, porque os libros de texto poden servir para outros nenos o ano seguinte. A plataforma para ofrecer e solicitar os libros do vindeiro curso escolar está dispoñible na web trocalibros.pontevedra.gal.